pola con til son as diferentes ramas que forman un árbore. Pola sen til pode ter dous significados. Pola é galiña nova e pola construción de por máis a. Exemplos. Na pola do casiñeiro hai un niño. Ese pola leva til porque é unha rama de unha árbore. Temos 12 polas e polos no noso galiñeiro. Ese polas non leva til porque é unha galiña nova. Eu vou camiño a miña casa pola rúa. Ese pola non leva til porque é a contracción de por máis a. En conclusión, pola só leva til cando é unha rama dunha árbore. E non leva til cando é galiña nova ou contracción de por máis a. Ata aquí Digo eu!